Boa tarde, os estamos aquí cos compoentes e directiva do Motoclub Acento Cen, como no, co alcalde Paco Ferreira. Estades todos convidados para este fin de semana, o día 16, 17 e 18 de xuño, a concentración Motoclub Acento Cen. Buenas tardes, como decía concelleira Nuria, estamos presentándonos a sexta concentración Motera e Gondomar, xa vamos pola sexta edición. Empezaríamos o viernes, temos o que varias actividades a largo do fin de semana, tanto como rutas, moteras, festas, conciertos e todo. Entonces animámosvos a todos a que pasedes por Gondomar a disfrutar do fin de semana, que aparte ven moi bo tempo, a disfrutar do fin de semana aquí con nós e con todos os amigos, e a conocer Gondomar, que é un concello aquí moi bonito. Unha das cousas que sí, vos pido a todos, como normalmente suelo pedir, é que precaución na carretera, que o vir, con cuidado, tanto vir como marchar, con precaución, que o importante é vir, disfrutar da xente, disfrutar das motos o fin de semana, e volver outra vez para casa para seguir disfrutando da pasión das motos, que é o que nos gusta a nós. Bueno, amigos, como acabamos de decir, este fin de semana convidamos a todos a que veñades a Gondomar, a concentración motera que organiza aquí os amigos, os compañeiros, os veciños de o Motoclub Acento Cen. Como tamén decía o seu presidente, vamos a ter hinchables, DJ, actuacións, exhibicións moteras, o sea, a exhibición está garantizada, a droula tamén. Gondomar merece a pena ser coñecido e convido a todos a que veñades a este pobo tan bonito e que ademais xa é un referente do mundo do motor, en este caso do mundo da moto, donde vamos a meter alrededor de máis de 2000 motos este fin de semana alrededor deste entorno tan maravilloso, a 5 minutos das praias, a 10 minutos de Portugal, cerca de Vigo, pero nada que envidiar ya estes concellos limítrofes. Gondomar ten todo o que ten que ter para pasar un fin de semana de ledicia e, por lo tanto, convido-vos a que disfrutedes con todos nós desta concentración motera que xa é a sexta. Moitas grazas e vémonos en Gondomar o próximo fin de semana.